Bueno, bo día a todos e a todas. Vamos a empezar este pleno extraordinario convocado e como primeiro punto é o pronunciamento sobre a urxencia do... Dime. Pola nosa parte, queríamos dicir antes de que empece o pleno que tanto a miña compañeira Esther como eu non vamos a participar nesta votación porque entendemos que somos parte interesada nesta contestación e, ademais, que se fai referencia a unhas alegacións das que somos tamén parte interesada. Non votaremos nin ela nin eu. Gracias, Belén, pero primeiro temos que empezar o pleno. É dicir, antes de iso hai que determinar se urxente ou non a sesión. Ten a palabra a voceira para falar sobre a urxencia da sesión. Ben, o carácter de urxencia desta sesión pois derívase do procedimento que debe seguir o expediente que se acordou a súa apertura no pleno do 30 de 5 de 2004. Hai uns prazos que hai que cumplir. Están presentadas unhas alegacións, efectivamente, por parte das concelleras do Partido Popular e cumple resolvelas pois para que se poida continuar co procedimento exixido e cumprir os prazos. Tedes algunha palabra? Bueno, engadir que non dicía a voceira que o próximo pleno, o pleno ordinario a finais de setembro, polo tanto, a urxencia ben motivada precisamente por iso, por non esperar hasta o 30 de setembro. Votos a favor da urxencia. Apróbase a urxencia da sesión, polo tanto, pasamos. Quen? Votos a favor, votos en contra? Un voto en contra da urxencia. Abstencións? Ninguna abstención. Por lo tanto... Entendo que vos abstedes de intervir no asunto. Vale. Pasamos ao punto do orde do día, que é o expediente 493/2024 de acción de regreso. Ten a palabra a voceira. Ben, o contido deste punto é un contido principalmente técnico e eu entendo que para a explicación do punto e do procedimento, pois o que sería máis acaído entendo que sería a intervención da secretaria interventora municipal polo contido do punto, con independencia de que despois as voceiras dos grupos decidamos facer intervención. Ten a palabra a señora secretaria. Vale, a ver, en principio, primeiro un pouco explicar que lle corresponde ao pleno resolver porque se trata de alegacións frente a un acordo plenario e, polo tanto, debe resolvelas o mesmo órgano que edita o inicial. Vale, hai unha proposta da Secretaría de Intervención que é de desestimar as alegacións porque basicamente hai unha confusión de data entre o que é o acordo propiamente dito, que é de 30 de maio, e a data de apertura material, física, electrónica do expediente, que é o 5 de xuño. Entón, no documento de notificación figura o 5 de xuño, porque esa é a data en que se abre este expediente 493 derivado do acordo de pleno. Esa é a data que figura no documento, pero o único acto que existe ata o momento da notificación é o acordo de 30 de maio. Entón, simplemente proponse desestimar as alegacións porque, digamos que, inda que o pleno acorde o 30 de maio abrir un expediente, pois non existe unha varita máxica que diga adiante. Evidentemente, hai que facer un acta, facer certificados de acordos, eso leva uns días. En este caso, pois do 30 de maio ata o 5 de xuño, leváronse a cabo eses traballos.
e o día 5 apertúrase por orde do pleno de 30 de maio o expediente e realízanse as notificacións para alegacións de apertura porque é o que establece a lei respecto destes expedientes. É un pouco o fundamento do informe. Grazas. Ten a palabra María Muiño. Bueno, en primeiro lugar, nada, agradecer á secretaria municipal a explicación e despois, simplemente, bueno, eu, si ben é certo que neste punto, pois, nos absteremos da votación, as persoas implicadas en este expediente, que neste momento facemos parte da corporación, así que me gustaría facer, bueno, unha reflexión a respecto disto e compartilo. Cando menos resultame curioso, teño que dicilo, que a única persoa que vota do Partido Popular vote en contra da urxencia. Me parece unha cuestión total e absolutamente incoherente. Por unha banda, estamos fronte a un expediente que nace dun recurso que dúas concelleiras do Partido Popular fan contra unha sentencia que aceptou o primeiro acordo plenario no que se desestimou abrir este expediente para dar cumprimento ao que, cando recurren, efectivamente se recomenda nese recurso se acepta pois que se abra o expediente, tomamos ese acordo en pleno e todo desde a iniciativa pois do Partido Popular, das concelleiras do Partido Popular para, bueno, non sei se para defender os intereses de todos os veciños ou só de algúns veciños. Non o teño nada claro tampouco. E eu o que sí que teño clarísimo é que, efectivamente, dilatar un expediente que entendo que os principais interesados en que se resolva canto antes seredes as persoas promotoras do mesmo, votades en contra da urxencia para dilatar un proceso e incluso caer na posibilidade de que se incumplan os prazos. O que eu quero pensar é que realmente o voso interese é que este asunto perviva unha e outra vez porque teño que decir que parece que a principal acción política do Partido Popular en San Sadurniño, que traer unha e outra vez este asunto como principal liña de acción política. Cada un saberá a que se quede dedicar na defensa dos intereses dos veciños. A min pareceme lamentable. Iso sí, eu recomendo ler, de verdad, tanto en relación ao contido das alegacións como tamén na decisión do sentido do voto. Se hai unha alegación que queredes que se vos resolva, non acabo de entender como votades en contra da urxencia dun pleno que responde á vosa iniciativa. E penso que non teño máis nada que dicir. Juan? Bueno, nada, eu, sendo un criterio técnico de non admitir as alegacións polos prazos, eu non teño nada que decir. Votaremos a favor de non admitir. Vale. Eu só quero dicir unha cousa, me parece moi ben. Sempre, pois, preparas as cousas moi ben, non? Pero hai que facer as cousas ben. Sabes a que fecha estamos? E sabes cando foi o teu pleno? 30 de maio, non? Non teño máis que decir, Estamos en agosto. Eu, de verdad, insisto en que falemos con rigor. É certo que houve un pleno o 30 de maio,
pero estamos ante un procedimento que non ten nada que ver con ningún tipo de actividade ni dirección política. É unha cuestión técnica. E, pola parte que me toca, tamén estou interesadísima en que se resolva canto antes, efectivamente. Entonces, non sei a quen estás intentando sinalar como ineficiente. Seguramente a ninguna das persoas políticas. Así que eu volvo a insistir. Procuremos tentar do que decimos e falar co rigor. Eu só aclarar unha cousa polo tema de datas, que parece que coincido co que di a voceira, non? Penso que hai unha falta de comprensión lectora en todo o procedimento. A proposta que ven ao pleno é unha proposta que fai a Secretaría do Concello. A Secretaría do Concello é un órgano asesor do Concello, habilitado nacional, que o que fai esa proposta. Non é unha proposta que o alcalde se lle ocurra traer aquí ao pleno. A Secretaría do Concello está ocupada por unha persoa que é a secretaria, que é persoa, además de ser habilitada nacional, é unha persoa traballadora da Administración Pública que ten dereito a vacacións. Unha cuestión como esta, evidentemente, non pode vir a pleno sin un informe de Secretaría de Intervención correspondente, que é o que realmente vamos a votar, que é a transcripción literal do que di o informe, porque, evidentemente, se está de vacacións, non pode estar aquí facendo eses informes. Por lo tanto, no momento en que temos ese informe, convocamos o pleno para non esperar o pleno ordinario, para non dilatar no tempo unha cousa innecesariamente. Tiño tan fácil o PP como non presentar a alegación. Se non quería vir ao pleno este. A cuestión non dá moito máis de sí, é unha cuestión puramente técnico-xurídica. Eu entendo que por unha mala comprensión do que se leu, que non se entendeu o que se leu, faise unha alegación. Perfecto, no seu perfecto dereito. Coincido coa voceira de que o que non entendo é a postura de outras persoas, ainda que non no procedimento, non implicada no procedimento, tamén implicada no procedimento, indirectamente, ao mellor a máis implicada no procedimento, que vota en contra de que se resolva da urxencia dun pleno para resolver unha alegación que fai o seu mesmo grupo político. Non sei como quere que se lle resolva a alegación ao seu grupo político ou o que pretende é que se resolva no pleno ordinario de setembro. Non lle vamos dar esa satisfacción, vaise resolver nese pleno. Anunciou na voceira as persoas que formábamos parte da corporación no ano 2007, esa corporación que aprobou maioritariamente, por unanimidade dos presentes naquela sesión, pois ese acto que foi impugnado e recorrido polo PP, que aprobaron ese acto que permiteu que o Concello de San Sadurniño dispoña dun centro de día e os nosos vellos e vellas teñan un sitio onde pasar os seus últimos anos de vida por dunha forma digna, pois esas persoas vámonos a abster da votación, Non vamos participar na votación porque somos implicados. Por lo tanto, as persoas que van participar na votación pois serán as que se pronuncien. Votos a favor da proposta da alcaldía, votos en contra, abstencións, pois queda aprobada a proposta da alcaldía